A actividade cultural en Cambados verase reforzada este verán cunha festa mariñeira. Terá lugar os días 28 e 29 deste mes no barrio de Santo Tomé. Busca recuperar e poñer en valor a cultura mariñeira na vila. Nace coa idea de que quede dentro da programación cultural de Cambados esta edición. Non? Vais a celebrar os días 28 e 29 de xuño, basicamente aquí no barrio de Santo Tomé, en dous focos. Un é Salón Peña, por unha serie de actividades que hai a coberto, e outra é na Praza do Conde do lado, que vai ser moi diversa, moi atractiva, e sobre todo que é unha actividade de posta en valor do patrimonio cultural marítimo que temos aquí. A festa é organizada polo Concello de Cambados e o colectivo Vela Tradicional Cambados. O seu programa inclúe unha ruta de marisqueo con Guimatur e outra centrada no patrimonio etnográfico. Tamén varias actuacións musicais, a proxección dun documental, unha degustación de ostras e un xantar mariñeiro. O cartel complétase cunha varada de dornas e unha vistosa concentración de embarcacións tradicionais. Suelen ver embarcacións do Grove, da Illa de Arousa, de Carril, tamén da outra ría, como pode ser Porto Novo. Digamos que xuntamos embarcacións tanto desta ría de Arousa como de Pontevedra principalmente, tamén da outra banda da ría, como pode ser Ribeira, Rianxo, e agardamos unha estimación, bueno, pois unha estimación boa sería ter contar con unhas 24 embarcacións con representación de distintas tipoloxías, tanto dornas, polveiras, rosas de tope, tamén algún galeón, gamelas, racús. Varias das propostas requiren de inscripción previa, moitas son de balde, pero outras teñen un pequeno prezo. Eses fondos que van recadar quérenos destinar á restauración da Airexa, unha embarcación tradicional emblemática en Cambados. Casi é como o buque escuela insignia de Cambados, porque era o que máis xente podía levar, incluso ahora, bueno, pues trataremos de meterlle motor por seguridade porque poda salir ás outras rías a navegar. Bueno, creemos que é moi importante porque é un patrimonio que vai quedar en Cambados. O sea, sempre foi, digamos, miña, porque me accedeu un meu tío, pero eu creo que o importante é que este barco pertenezca a todos, este dentro dunha asociación e que sea un buque escuela. Calculan que a súa rehabilitación pode supoñer un desembolso de alrededor de 30.000 euros, dos que unha parte proceden de axudas da Deputación e o Concello. O resto queren xuntar a través de iniciativas como a que se promove dentro desta festa mariñeira.